Corga quere dicir o corpus do galego actual. Un corpus é un conxunto de textos procedentes de medios moi diversos, pero sempre producidos en condicións naturais. Os textos que entran no Corga son textos que proceden, por suposto, de creación, é dicir, hai novela, hai teatro, entra moito texto periodístico. Podemos ver exemplos ilustrativos para que quen fai a consulta poida ver o exemplo que na maior parte dos casos ten que ser suficiente como para saber que significa esa palabra, que comportamento sintáctico ten. Podemos facer unha consulta totalmente aberta, do tipo, quero ver se esta palabra está documentada ou non, pero tamén podemos facer consultas de tipo, quero ver se esta palabra está documentada en textos entre tal ano e tal outro ano, ou en creación, ou en xornais, ou calquera combinación de todo isto, non? O cal nos dá inmediatamente despois tamén o perfil de uso da palabra. O corpus é o que permite recuperar esas palabras que teñen consigo, que traen consigo a información. Ben falado. Utensilio que serve para cortar a comida. Coitelo. O lugar onde se fai o lume é a... Lareira. Ves como sabes? Da mesma maneira que hoxe construímos rampas para que as persoas que teñen dificultades motoras superen a barreira que para eles representan as escadas, estamos traballando para que un cego ou un mudo poidan comunicarse mesmo internacionalmente. Non tardará o día en que un ordenador lea en voz alta, pero xa traducido ao galego, o que ese día a día a prensa española, inglesa ou francesa. Superar estas barreiras é un obxectivo estratégico marcado polo Parlamento de Galicia no Plan de Normalización. E con moita razón, porque no futuro a importancia das linguas non se vai medir polos millóns de falantes que teñen canto pola cantidade de tecnoloxía que teñen ao seu servizo. Pero para que esa tecnoloxía chegue temos que saber moi ben como é o galego actualmente, e para iso é o Corga, entre outras ferramentas. Compre que vostedes saiban en que dirección camiña a nosa investigación. Abur.